Que tal, boas noites? A delegación pontevedresa xa está de volta da súa viaxe a México. De contado, vemos que deu de sí. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. Satisfeitos, pero con certo sabor agridoce, así chega o Concello de Pontevedra da recente viaxe que veñen de facer a México. A cancelación da reunión cun importante grupo hoteleiro para posibles investimentos na cidade fixo que esta viaxe non se puidese completar ao 100%. Pese a isto, Pontevedra regresa de Mextrópoli coa intención de convocar un evento internacional sobre urbanismo. A recente viaxe a México non se pechou ao completo debido á cancelación dunha importante reunión con empresarios vencellados co sector hoteleiro e o seu posible investimento na Boa Vila. E o importante, a parte do evento en sí mesmo, foi os contactos que ali fixemos, non? Pois relacionámonos con xente moi punteira no mundo da arquitectura, no mundo do deseño urbano, de diferentes nacionalidades, de diferentes países, e podemos dicir que tecemos xa redes para organizarmos durante este ano que entra, pois o millor un evento, non das mesmas características de Mextrópoli, porque sería imposible, pero sí un evento para falarmos de cidade, para falarmos dos problemas das cidades con xente de moi primeiro nivel. Unha reunión que Anabel dixo que se celebrará en Pontevedra en canto estes empresarios, ou alo menos algún deles, poida vir por esta zona. Con todo, Anabel Gulías considerou que Mextrópoli foi o foro máis grande ao que asistiron para falar do modelo de cidade de Pontevedra. A concelleira sinalou que o máis importante do foro foron os contactos que puideron facer ali. E digo agridoce porque, aínda que non o adiantamos no seu momento, tiñamos a firme intención de reunirnos con algún grupo hoteleiro, non? Dalí para ofrecerlle a posibilidade de investir en Pontevedra. Sabedes que isto non é novo, que é unha bella demanda do Concello poder ter equipamento hoteleiro de primeiro nivel, e tiñamos combinada unha reunión con ese importante grupo inversor. O que si nos viñemos é coa posibilidade de realizar a reunión aquí na Galiza, en Pontevedra, cando estes empresarios ou algún destes empresarios pois poidan desplazarse e que vexan tamén in situ as posibilidades que teña a cidade. Con esta viaxe, Gulías volveu a insistir en que o modelo de cidade de Pontevedra abre portas, tanto para explicalo fora da Boa Vila como para facer lazos económicos e comerciais. A presidenta da Deputación de Pontevedra asistiu esta mañá á exposición e posterior entrega dos premios do primeiro certame do ente provincial para os proxectos de Poemprende na formación profesional. Carmela Silva destaca a alta calidade e a innovación dos proxectos que se presentaron a esta iniciativa. Así que este proxecto de Poemprende na formación profesional tiña ese obxectivo. O obxectivo de que dende a educación, dende a formación profesional, se poideran crear novos produtos, novos proxectos que den respostas ás demandas, non? Que existen no ámbito, no territorio e no mundo no que nos movemos. O Centro Daniel Castelao de Vigo gañou o concurso co seu dispositivo de localización GPS de náufragos para a frota pesqueira. O Centro de Secundaria Xoán Carballeira co seu Centro de Terapia Visual, o Rodeiro de Cangas coa súa iniciativa de cine combinado con cinematografía con eventos deportivos, e o Agroforestal de Lourizán coa súa Oficina Técnica Forestal foron nesta xornada tamén premiados neste primeiro certame do programa de Poemprende na formación profesional, unha cita onde participaron centros de toda a provincia. Para a presidenta da Deputación, de Poemprende na FP tiña como fin que na formación profesional se poidan crear novos produtos e proxectos que permitan dar a demanda ás necesidades máis próximas. As mareas de Pontevedra, Bueu, Sanxenxo, Poio, Ponte Caldelas e Marín fixeron esta mañá un brinde por un sistema de xestión da auga público. Dende Marea Pontevedra non entenden o modelo de xestión privado que se practica na cidade, que se estenderá aos vindeiros 15 anos que marca o contrato. Neste Día Mundial da Auga, as Mareas Unidas polo Lérez quixeron facer un brindis pola defensa dun sistema público da xestión da auga. Segundo Luís Rei, no Concello de Pontevedra, parece que o BNG e o PP apostan por modelos distintos, pero dixo,
Na práctica non hai tanta diferencia entre os dous partidos. No tema importante que é a xestión pública da auga e, polo tanto, a defensa do servizo público con mellores condicións para os veciños, con auga de mellor calidade, con tarifas máis baratas e tamén atendendo a criterios sociais que son os que agora están impedindo que boa parte de lugares e parroquias do noso concello, pero tamén dos outros, carezan do servicio de abastecemento de auga. Nos reivindicamos eso e aí vemos que as políticas do Partido Popular e do Bloque parécense como dúas pingas de auga. Críticas de Luís Rei antes de contrato da auga, do que mañá se abrirá o sobre na mesa de contratación para coñecer quen será a empresa concesionaria deste servizo durante os vindeiros 15 anos. E agora estamos vendo que o legado que vai deixar o Bloque en Pontevedra aos próximos gobernos tamén vai ser por 15 anos de concesión privada da xestión da auga e probablemente a mesma empresa que é Viacua. Entón, nós reclamamos a xestión do común desde o común e imos coordinarnos nesa defensa as mareas da ría. Luís Rei cree que querer é poder e que en Pontevedra se podería levar a cabo un sistema público de xestión da auga sen ningún tipo de problema. Entón, nós insistiremos en que, si puido ser en urbes tan importantes como París, como Bos Aires, como Nápoles, no Estado, en Galicia, en cidades como Valladolid, Tarrasa ou en Teo, si eso se puido rescatar para o público, nós pensamos que en Pontevedra tamén, e nos concellos que aquí estamos representados, tamén se pode facer. E a nosa idea é iniciar a partir de aquí un camiño colaborativo entre todos para irmos a mancomunidade da auga, pero tamén de outros servizos importantes como son o do tratamento dos residuos e como é o do transporte. O posicionamento da Marea nas mesas de contratación e nos plenos é non participar nas súas votacións, unha medida que consideran reivindicativa co fin de amosar o seu desacordo co actual e futuro modelo de xestión da auga na Boa Vila. Unha traballadora da estación de autobuses de Pontevedra faleceu onte pola tarde nun accidente laboral. A muller de 46 anos foi atropelada por un autobús cando se atopaba na dársena do recinto. O accidente produciuse no entorno das 7 da tarde, cando a traballadora baixou ata a dársena a recoller un paquete. Nese momento, por causas que todavía se descoñecen, o condutor do vehículo perdeu o control e acabou atropelándoa. Como resultado do golpe, a muller chocou ademais contra unha columna de formigón. A traballadora faleceu no acto como resultado das feridas. O Salón do Libro contará nesta 19ª edición con máis de 150 actividades dirixidas a bebés pequenos e mozos, unha cita que se vai desenvolver no Pazo da Cultura dende o 6 ao 29 de abril e que contará por primeira vez cun país internacional convidado, México. As mulleres de conto, a temática deste ano estará moi presente ao longo destes 23 días de actividades. A 19ª edición do Salón Internacional do Libro Infantil e Xuvenil en Pontevedra aterrará no Pazo da Cultura do 6 ao 29 de abril con moitas novidades e pisando forte, xa que neste ano contará con máis de 150 actividades. E dicir, por último, que o Salón do Libro hoxe é quen de presentar unha programación internacional deste calibre grazas ao posicionamento que Pontevedra ten internacional. Eu quero salientar que este evento, o Salón do Libro, tuvo nos xornais mexicanos como Progreso e El Economista, que son xornais que teñen ao redor de 40 millóns de lectores, unha destacada recoñecemento nos medios, nestes medios de comunicación, pola presencia importante que México vai ter en Pontevedra. É dicir, Pontevedra en este momento en México está sendo, creo que, un lugar de referencia. Unha edición que se engloba baixo o título Mulleres de Conto, xa que a perspectiva de xénero estará moi presente ao longo destes 23 días de celebración.
Nos dicíamos, cando anunciamos o tema, que as mulleres de conto para nós non eran solamente as protagonistas dos contos, sino que tiña que ver con todo o que haxa ao redor das mulleres dentro da literatura, da ilustración, da creación, da industria do libro. Entón, todos os aspectos, todos os contacontos, todas os espectáculos musicais, todo vai atravesado con unha perspectiva de xénero moi potente. Un salón que nos traerá moitas novidades, exposicións, a Cultural de México, o Congreso de Mediación Lectora e, como non, tamén o tradicional, o de todos os anos, música, teatro, espectáculos para bebés, pequenos, mozas e mozos, obradoiros, contacontos. Do 6 ao 29 de abril, o Pazo da Cultura será o epicentro da actividade cultural na Boa Vila. O día deixa máis actualidade na cidade. Cambiar a zona de vertido para o dragado da ría de Pontevedra obriga a reiniciar a tramitación do plan ambiental. Rosa Quintana asegurou no Parlamento de Galicia que a súa intención é a de executar a obra con consenso. O sector da navalla negase a que se depositen os sedimentos procedentes do dragado da ría nas inmediacións da illa de Tambo, onde se sitúa a mellor zona de traballo desta especie. Os institutos Frei Martín Sarmiento, a Xunqueira 2, Sánchez Cantón e Valle Inclán de Pontevedra participarán este curso no programa formativo sobre o uso da bici. A iniciativa, ao Insti en Bici, está impulsada pola Asociación Pedaladas coa colaboración do Concello e a Policía Local. O vicepresidente da Deputación de Pontevedra, César Mosquera, está comprobando como o modelo de mobilidade impulsado dende a Administración Provincial cala en Suecia. O vicepresidente puido coñecer de primeira man os principais proxectos que se desenrolan na capital sueca e aconsellar sobre os pasos a seguir para conseguir a aceptación do modelo que existe na Boa Vila e na provincia de Pontevedra. Así chegamos ao remate deste Pontevedras 10. Mañá, a partir das 9:30, estaremos de volta con toda a actualidade da xornada. Pasen boa noite. Adeus.